Ola, que tal? Boas tardes. O Goberno conta co único apoio de Cataluña na reforma do financiamento autonómico. Galicia e o resto das comunidades, tanto as do PP como as do PSOE, rexeitaron o novo modelo na reunión ca ministra de Facenda. Din que está feito para beneficiar a Generalitat. E no caso de Galicia, a Xunta calcula que nos deixa como a peor financiada por habitante. A ministra de Facenda asegura que sumarse ao novo sistema será voluntario. Ben, antes de debatela cas comunidades, o Goberno pactou a reforma do financiamento con Esquerra Republicana. Junqueras reuniuse en segredo con Sánchez ata en 2 ocasións antes de citarse na Moncloa. Alfonso Rueda di que este acordo prexudica a Galicia e avanza que fará todo o posible para que non teña éxito. Reuniones secretas, reuniones que non nos contaron, donde todo estaba dirixido a beneficiar clarísimamente a unha comunidade autónoma e todo aquilo co que se beneficia é o que se nos detrae os demais. A Deputación de Lugo ten nova presidenta e a actual alcaldesa socialista de Burela, Carmela López. A súa candidatura contou cos votos do PSDG, o BNG e o de José Tomé, o expresidente socialista acusado de acoso sexual. A nova presidenta agradeceulle o traballo feito a Tomé. O PP asegura que o expresidente seguirá dirixindo na sombra a institución porque o seu voto é clave. Hai preocupación no Goberno pola falta de sintonía de Sumar co PSOE nas medidas para fomentar a vivenda. A ministra Yolanda Díaz rexeita os incentivos aos caseiros e reprochalles aos socialistas falta de diálogo, pero a ministra de Vivenda, Isabel Rodríguez, insiste en que estaban avisados. Es verdad que nosotros nos han avisado 5 minutos antes de salir de manera unilateral en una comparecencia el lunes el presidente del Gobierno. Y que no es nada novedosa, que está escrita en la Ley de Vivienda y que votaron los socios de Gobierno y otros grupos del arco parlamentario. E moito cuidado cas mensaxes de texto que reciben porque seguen moi vixentes os calotes clásicos que xa parecían superados, como por exemplo o do fillo en apuros. Pero atención, porque os cibercarrachos xa están usando a intelixencia artificial para perfeccionar o engano. A unha veciña de Vigo roubaronlle case 50.000 euros con este sistema. Ollo coa que falan diante dos seus cans porque a ciencia confirma o que moitos xa sospeitaban, que poden aprender palabras novas con só escoitar conversas entre humanos. Contámoslle como e por qué nos minutos aquí no Telexornal Mediodía. Non puido ser. O Depor, aínda que xogou un bo partido, non puido superar a rolda de oitavos. Unha xenialidade de Griezmann decidiu o partido. Un golazo de falta que superou a barreira e deixou sen opcións a Parreño. Hai polémica ca situación dos xogadores do Atlético na barreira. Nos deportes darémoslles máis detalles. E no tempo preséntase a tarde máis tranquila dos últimos días, remiten case por completo as chuvias e mesmo poden abrirse claros de forma tímida, pero non nos podemos acostumar demasiado. Mañá chega unha nova borrasca que vai deixar en aviso boa parte de Galicia. As políticas de vivenda abren as fendas do Goberno de coalición. No caso de Sumar, as bonificacións fiscais aos propietarios que anunciou Pedro Sánchez supoñen regalar cartos públicos aos rentistas. Yolanda Díaz explicou que non van a apoiar esta medida no Congreso, pero os socialistas din que Sumar xa sabía desta proposta desde hai tempo. Sumar non apoia as medidas anunciadas por Pedro Sánchez para facer fronte á crise da vivenda. Así o manifestaron nun artículo publicado nun medio de comunicación desde os 5 ministerios que ocupa esta formación. O conflito está na rebaixa do 100% do IRPF para os propietarios anunciada polo presidente do Goberno. Y desde luego, permítame que les diga, regalar dinero público a los caseros no hace bajar el precio de la vivienda. Para iso o Goberno prepara un decreto en que tamén quere limitar os alugueiros de temporada. No hay, lo sabemos, soluciones mágicas para resolver el desafío global como es el del mercado de la vivienda, pero sí hay decisiones valientes. A ministra de Vivenda di que a bonificación fiscal xa está escrita na lei que votaron os socios de Goberno. Esta medida que está resultando eficaz y que no es nada novedosa, que está escrita en la Ley de Vivienda y que votaron los socios de Gobierno y otros grupos del arco parlamentario.
Yolanda Díaz reprocha a Sánchez que anunciará a medida de forma unilateral luego de meses de negociación. Pero es verdad que nosotros nos han avisado 5 minutos antes de salir de manera unilateral en una comparecencia el lunes el presidente del Gobierno. Tampouco se poñen de acordo na posibilidade de decretar unha prórroga xeral dos contratos de alugueiro que vencen este ano. Para sumar é imprescindible para evitar novas subas, mentres que para os socialistas a medida será dúbidas xurídicas. Aquí en Galicia, iniciativas como a declaración de zona tensionada que aprobou a Coruña en xullo están reducindo o número de pisos que se ofrecen en alugueiro. Segundo o Observatorio da Vivenda, asináronse un 70% menos de contratos. Ana Nieto. Aquí, na zona centro da Coruña, atopar hoxe en día un piso en aluguer resulta case imposible. Hai menos cartéis, menos pisos dispoñibles, pero que si hai é unha maior incerteza. A Coruña leva máis de medio ano como zona tensionada e segundo o último análise feito polo Observatorio da Vivenda en Galicia, a oferta de vivendas caeu nestes últimos meses máis dun 70%. Os profesionais do sector falan xa de mercado en reaxuste. En decembro, a Coruña rexistrou 210 contratos de alugueiro. É a cifra máis baixa dos últimos 2 anos e supón unha caída do 49% respecto ao ano anterior, segundo datos do Instituto Galego da Vivenda e Sol. Que supón, en relación co último mes antes de declaración de zona tensionada, unha caída no número de contratos dun 70%. Por lo tanto, estamos a ver a evolución que se predecía dende a Xunta de Galicia. E que pasa cos prezos? Baixaron un 3,7% no último mes, pero no conxunto do ano foron un 7,5% máis caros que en 2024. A Coruña segue a ser a cidade galega con alugueiros máis altos, malia ser a única onde se rexistrou unha baixada real debido á nova lei. O sector inmobiliario xa fala dun mercado en reaxuste. Nada máis entrar a normativa, pois un inversor iba a comprar unha vivenda e cando lle dixemos o límite, o que podía alugalo, pois descartou a operación. A quen lle queda a vivenda baleira, sí que é verdade que se está pensando moitas veces si poñela no mercado da compraventa ou tamén hai algúns propietarios que deciden poñela en alugueiro de temporada ou incluso deixala sin alugar. E mentres tanto, a demanda segue a alza e a presión comeza xa a desprazarse cara á área metropolitana. A ministra de Facenda presentoulles hoxe ás comunidades autónomas un modelo de financiamento que rexeitan todos os territorios agás Cataluña. Iso é porque o sistema foi precisamente negociado de antemán co líder de Esquerra. Esta mañá celebrouse o Consello de Política Fiscal e Financeira e a gran maioría de conselleiros do ramo mostraron a súa disconformidade. María Cheda. Iso é, Carlos, é un plan que rexeita Galicia, un plan que rexeitan as comunidades gobernadas polo Partido Popular e un plan que rexeita tamén as comunidades socialistas. A ministra Moitero quedou soa con Salvadorilla grazas a este pacto asinado entre Pedro Sánchez e os independentistas cataláns. As comunidades autónomas reclaman un acordo igualitario para todos e non un pacto bilateral entre o Executivo de Pedro Sánchez e Cataluña. Esa reunión rematou hai pouco máis de 5 minutos, aínda non coñecemos todas as reaccións. Agás unha Cataluña é a única a favor de este acordo e o resto de territorios amósanse dispostos aínda a negociar. Es un modelo que mejora la situación de todas las comunidades autónomas. Por moito que o repitan, o Goberno non convence a maioría de autonomías. Entraron no Ministerio criticando en primeiro lugar que non se lles mandaran as cifras concretas. Necesitamos tener muchos más datos. Pero o que peor sentou é que a proposta xa chega acordada de antemán con Esquerra Republicana de Cataluña. No se ha tenido en cuenta una participación previa, sino que partimos de un modelo que ya nos traen precocinado. Un modelo que ten nome propio. El modelo Junqueras. ¿Por qué el señor Junqueras ha decidido cómo se va a financiar la sanidad de todos los ciudadanos? Champán y caviar al independentismo. Críticas de todas as comunidades gobernadas polo PP, pero tamén de dúas do PSOE. Para Castela Mancha esta proposta nace del chantaje de los independentistas catalanes. E Asturias tampouco aceptamos un plato precocinado. Resúmeo así a conselleira extremeña.
tiene a todas las comunidades autónomas en contra menos una. Esa unha é Cataluña. Es verdad que hay comunidades autónomas que salimos un poco más beneficiadas porque veníamos de una infrafinanciación. Pedro Sánchez negociou persoalmente o modelo con Junqueras, pechárono na Moncloa, pero antes houbo dúas reunións en segredo. No hace falta convertir el trabajo en un espectáculo, porque el espectáculo ya lo dan otros. Con este panorama, a ministra de Facenda aseguroulle esas comunidades que adherirse ao novo modelo será voluntario. O presidente da Xunta insiste en que a proposta sobre financiamento do Goberno está deseñada para beneficiar a Cataluña a cambio de manter a Pedro Sánchez na Moncloa, como demostran, segundo di Alfonso Rueda, as reunións privadas que mantiveron Sánchez e Junqueras antes do encontro público da semana pasada. Reuniones secretas, reuniones que no nos contaron, donde todo estaba dirigido a beneficiar clarísimamente a unha comunidade autónoma e todo aquilo co que se beneficia é o que se nos detrae os demais. E no caso de Galicia, especialmente, estamos vendo os números son intolerables e, por lo tanto, faremos todo o posible para que eso non se faga unha realidade. A Corporación Provincial nos últimos anos, baixo a presidencia anterior, un tempo no que se desenvolveu un traballo serio e útil para a provincia de Lugo. A socialista Carmela López agradeceulle ao seu predecesor José Tomé o traballo feito á fronte da Deputación de Lugo. Foi no seu discurso tras facerse ca presidencia da institución. Contou cos seus votos, cos votos do seu partido, o PSDG, e tamén cos do BNG, e ademais co voto clave de Tomé, denunciado por acoso sexual. O goberno bipartito na Deputación mantense con estes apoios que ven, os 9 escanos socialistas, os 3 dos nacionalistas e o escano do non adscrito José Tomé. Son 13 votos fronte aos 12 do Partido Popular. Carmela López, alcaldesa de Burela, convértese na segunda muller en tomar o bastón de mando da Deputación de Lugo. Toma o relevo de José Tomé, que deixou o seu cargo tras das acusacións de abusos sexuais. Me sumo á proposta do Grupo Socialista. Gracias. O voto de Tomé foi decisivo para que a candidata socialista alcanzara os 13 apoios necesarios. Agradecemento aos grupos e tamén a cada deputada e cada deputado que depositou en min a súa confianza para dirixir esta casa. Uns apoios que tamén chegan dos nacionalistas que comparten o goberno provincial. A nova presidenta comprométese a traballar por todos os concellos da provincia e aberta ao diálogo coa oposición. Aquí non hai ningún pacto da vergoña, non? Hai unha nova presidenta elexida pola corporación, en ese sentido creo que hai ben pouco de vergoña e si de satisfacción. Os populares falan dun goberno na sombra. O que vai a seguir e sigue controlando a día de hoxe a Diputación e vai a ter todo o control con ese voto é José Tomé, un presunto acosador sexual. E din que esquecen a defensa das mulleres. Venderon o feminismo por €500.000. Ese é o prezo que lle puseron a dignidade das mulleres, ese é o prezo que puso o Bloque Nacionalista Galego a defensa dos dereitos das mulleres. José Tomé manterá a súa acta como deputado provincial non adscrito. A multinacional Xeal, a antiga Ferroatlántica, arranca a construción dunha planta de carbón vexetal menos contaminante nas súas instalacións de Dumbría. A empresa prevé que a fábrica estea rematada xa no mes de xuño. Coa colocación non da primeira pedra, senón das pegadas dos traballadores, comezan as obras da planta que producirá cada ano ata 14.000 toneladas de carbón vexetal, coa que Xeal dá un paso importante para a descarbonización nos seus 120 anos de historia na Costa da Morte. Nos permitirá reducir, como nos contaba Adriana, nuestras emisiones de CO2, de gases de efecto invernadero, en unas 50.000 toneladas al año, al reemplazar entre un 15 y un 40% de nuestro carbón fósil por carbón vegetal. No proxecto investiránse máis de 28 millóns de euros, 8,7 procedentes do PERTE de descarbonización convocado polo Ministerio, que anima as empresas galegas a presentarse a unha nova convocatoria destes fondos de recuperación que anuncia para as próximas semanas. Vamos a lanzar en las próximas semanas los dos últimos de plan de recuperación, la línea 1 de descarbonización industrial. Abre el 2 de febrero hasta el 13, 330 millones. Alfonso Rueda saúda este anuncio, pero lembra que o límite para investir eses fondos é mediados de ano. Si se amplían os prazos, se poderán aproveitar. En Galicia hai proxectos que desde logo os poden aproveitar, senón pois será imposible. Por tanto, agardo que este anuncio veña acompañado a ampliación de plazos e, volvese a demostrar
que as cousas se podían ter feito moitísimo mellor. A Xunta declarou proxecto industrial estratégico esta fábrica que xerará 60 empregos. En un momento de protestas no campo contra a firma do acordo co Mercosur, Pedro Sánchez anuncia medidas para impulsar a remuda no campo. Asegura que vai mobilizar 17.000 terreos rústicos do Estado para poñelos a disposición de quen queira traballalos. Movilizar tierras agrarias que son propiedad de la Administración General del Estado. Y las vamos a poner a disposición de nuestros jóvenes a través de esta nueva plataforma. No estamos hablando de pocas hectáreas, estamos hablando de que ahora mismo hay unas 17.000 fincas rústicas. Mentres en Lugo avívase a protesta de gandeiros agricultores contra o Tratado de Mercosur. A esta hora concéntranse diante da Deputación onde queiman rolos de erva. Nas últimas horas tamén volveron colapsar a Rolda da Mora. Nunha dúcia de concellos galegos as galiñas levan un ano pechadas para evitar a propagación da gripe aviaria. Os criadores comezan a pedir que se suavicen as medidas polo estrés que sofren os animais. Pero polo de agora, Bruxelas non ten prevista unha desescalada. Ao contrario, acaba de decidir un endurecemento das medidas. María. Sí, Carlos, mentres o sector reclama unha desescalada das restriccións, Bruxelas acaba de actualizar as medidas contra a gripe aviaria tras detectarse 60 novos gromos en Europa. A Comisión Europea redefiniu así as zonas de protección e de vixilancia en varios países, entre eles España. No noso país, agora as áreas afectadas concéntranse especialmente na provincia de Lleida, tras confirmarse ali un novo caso. Os criadores reclaman que estas limitacións se axusten mellor ao risco real de cada zona, lembrando que un confinamento prolongado reduce a posta de ovos, prexudica o benestar das galiñas e pon en apuros económicos a moitas granxas. A Unión Europea intervirá en defensa de Groenlandia en caso de invasión por parte dos Estados Unidos. É o que se deduce das palabras da presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, que esta mañá se mostraba partidaria de activar a defensa colectiva da Unión Europea para frear a Donald Trump. O aviso chega horas antes da reunión entre Dinamarca e os Estados Unidos desta tarde para falar da situación de Groenlandia. En Irán aumentan os mortos pola represión das protestas contra o réxime dos ayatolas. Xa son máis de 1.800 falecidos e o número de detidos supera os 16.000. Trump animou os iranianos a seguir protestando e a tomar as institucións e asegurou que a axuda dos Estados Unidos está en camiño, sen dar máis pistas sobre unha posible resposta militar. Irán di que, se os atacan, eles responderán bombardeando as bases dos Estados Unidos na rexión. Con este contexto global cada vez máis complexo, o rei reiterou o compromiso de España coa cooperación internacional e o libre comercio. Asegurouno nun encontro empresarial ante investidores de todo o mundo. Especially in this challenging international context, I would like to reaffirm here that Spain remains one of the most open countries in the world to international trade and cross-border investment. Miguel Ángel Gallardo renuncia á acta de deputado en Extremadura. A menos dunha semana para a constitución do Parlamento Autonómico, o ex-líder dos socialistas extremeños anunciaba na rede Xe a súa decisión, comunicada á Comisión Xestora do partido. Ao renunciar á acta, Gallardo deixa de ser aforado, de maneira que sentará no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Badaxoz pola suposta contratación irregular do irmán de Pedro Sánchez. Parte da frota galega vai amarrar este próximo luns para mobilizarse en Madrid. Vanse reunir co Ministerio para pedirlle cambios na normativa europea de control de capturas. A directiva introduce medidas que o sector considera inasumibles para a frota artesanal. Falamos de medidas como o diario de pesca electrónico ou a obriga de avisar a entrada a porto con horas de antelación. Dinlle o Ministerio que adapte o regulamento ou non poderán seguir traballando. É imposible de cumplir esta norma. Esperemos que este 19 que temos reunión en Madrid co goberno isto se poda corrixir, senón evidentemente a flota non podrá salir ao mar. Antes a Federación de Confrarías manterá o venres aquí unha xuntanza ca responsable de mar. A Xunta apoia as demandas do sector e pide ao goberno que aplique a norma tendo en conta as características da frota.
apoiamos totalmente as demandas do sector e necesitamos que o Goberno Central reaccione e adapte a aplicación da norma, evitando excesiva burocracia a bordo. Os profesionais da medicina volven protestar contra o Ministerio e o Estatuto Marco que lles pretenden aplicar nunha unidade sindical inédita. Convocaron hoxe e mañá manifestacións en 8 comunidades autónomas españolas, entre elas Galicia. Piden un estatuto propio para os médicos, acabar cas gardas abusivas e mellorar a súa retribución. Continúa a conflitividade entre os médicos de toda España e o Ministerio de Sanidade. A razón, un estatuto marco que o Goberno pretende aplicar a todos os profesionais da sanidade, sen distincións. Nos a ministra de Sanidade que é unha anomalía intentar ter un estatuto propio. Non é certo. A anomalía foi o estatuto marco do ano 2003. Ata ese momento nós tiñamos sempre unha regulación propia. As gardas están no foco das protestas médicas. Din que están mal retribuídas e que son abusivas. Resíntese a atención ao paciente e a saúde dos propios médicos. Durante anos sostivemos o sistema con xornadas infinitas e gardas esgotadoras que arriscan a nosa saúde. En Galicia os médicos protestaron en todas as cidades. A folga tivo un maior seguimento nos hospitais ca nos centros de saúde. Os datos globais da incidencia da folga son de un 20%, na atención hospitalaria un 25% e na atención primaria un 6%. En Madrid os manifestantes saíron desde o Congreso cara ao Ministerio de Sanidade. Imaxes semellantes víronse esta mañá noutras 7 comunidades. As protestas continuarán mañá xoves. O BNG ponlle deberes á Xunta en atención primaria, di que está colapsada e que precisa de máis cartos e dun novo modelo de xestión. Creemos, ademais, que hai que incrementar o investimento en atención primaria para que signifique o 25% do total que se inviste en sanidade, que hai que ir a un cambio de modelo en primaria onde se dote de máis especialidades a atención primaria do noso país. Por exemplo, psicoloxía clínica, o 30% das consultas teñen que ver con problemas de atención psicolóxica. Recibir un bizum por erro e non devolver eses cartos pode sair moi caro. É o que lle aconteceu a un taxista desta comarca do Sanés que deberá de pagar unha multa de 900 euros por negarse a devolver un bizum dunha persoa que fora o seu cliente. Nuns minutos contámoslles neste Telexornal Mediodía os detalles deste caso que acontece con máis frecuencia da que parece. Un accidente de tren en Tailandia deixa polo menos 29 mortos e uns 70 feridos. Un guindastre caeu sobre o tren en plena marcha. Dentro ían máis de 200 persoas, polo que poden quedar pasaxeiros aínda atrapados nos restos do tren. O guindastre derrubado traballaba na construción dunha nova liña de alta velocidade. A Fiscalía abre unha nova investigación pola morte de 2 pacientes de cancro en Burgos, os que lles deron unha dose de medicación 6 veces superior á pautada. O hospital admitiu que houbo un erro humano ao preparar a disolución do fármaco. O erro afectou a outros 3 pacientes, dos que un permanece en cuidados intensivos. O Porto de Vigo foi escenario da primeira grande incautación de droga deste ano en Galicia, un alixo de 200 kilos de cocaína que viñan agochados nun buque procedente da América do Sur. A Policía Nacional e o Servizo de Vigilancia Aduaneira esperaban a chegada dese barco. Alejandro Álvarez. Sí, pois os axentes tiñan no punto de mira esa embarcación a que viaxaba a droga e que saiu de Sudamérica e que chegou ata aquí pola coñecida Ruta da Froita. En total, 5 detidos, dos cales alo menos 3 deles terían nacionalidade albanesa, que supostamente chegaron ata aquí, ata Vigo, para recoller eses 200 kilos de cocaína, pero foron detidos pouco tempo antes de que puideran facelo. Alo menos un deles tamén estaría relacionado con outro operativo antidroga que tivo lugar o ano pasado, en xaneiro do ano 2025, tamén neste Porto de Vigo. Agora mesmo, o xulgado de instrucción número 8 desta cidade olívica encárgase da investigación, determinará cal é o futuro desas 5 persoas detidas, pero tamén está decretado o segredo de sumario. Hoxe coñecemos máis pormenores da maior operación contra o narcotráfico na comarca de Ferrolterra, bautizada como Lezna, 2 anos de pescudas que concluíron ca detención de 5 persoas, 4 delas xa en prisión. 31 kilos de cocaína, 135 de haxix, marihuana e ketamina, 85.000 euros en metálico, armas, 5 turismos e 2 motos.
e o alixo e bens incautados na operación Letna desenvolvida polo equipo de delincuencia organizada e antidrogas da Garda Civil e o Servicio de Vixilancia Aduaneira. Un traballo conxunto que permitiu ademais a detención de 5 persoas, 4 delas xa en prisión, acusados de tráfico de drogas e pertenza a organización criminal. Estamos ante unha das máis importantes operacións levadas a cabo contra o narcotráfico e, sobre todo, contra a venta en pequeñas cantidades na comarca de Ferrolterra. Creo que é unha boa nova para a sociedade o feito de que as forzas e corpos de seguridade do Estado, fundamentalmente, en este caso a Garda Civil e a Axencia Tributaria, están traballando conxuntamente para limitar e reducir ao máximo o tráfico de estupefacientes. A operación é froito dunha investigación que se iniciou hai 2 anos co seguimento a 2 veciños de Cesuras. Os investigadores descubriron que almacenaban grandes cantidades de droga en fincas desa localidade e que estaban vencellados co líder dun coñecido grupo criminal de Ferrol. Este valíase dun piso ou gardería en Narón para almacenar a mercadoría. No rexistro realizado o xoves pasado nesa vivenda, os axentes atoparon armas, droga e cartos en metálico e detiveron unha muller. En Vigo, a Policía Nacional desartellou unha trama que captaba estranxeiras a través dunha aplicación de citas para explotalas laboralmente en froiterías. As vítimas traballaban case 17 horas ao día e vivían en condicións insalubres. A denuncia dunha muller permitiu á Policía Nacional desarticular unha trama de explotación laboral en Vigo. De orixe suramericana e en situación irregular en España, estaba a ser sometida a condicións laborais abusivas. Traballaba nunha froitería, unha oferta que aceptou a través dunha aplicación de citas. Ela inicia como unha relación sentimental a través dunha app de citas, dunha aplicación móvil cun home, cun varón que vivía aquí na localidade. Ela era de orixe sudamericano e, ofrécelle un traballo, unha vivenda, se traslada a España, o que finalmente ela, debido á precariedade laboral que ten no seu país, acepta e persónase aquí no noso país. A Policía Nacional identificou 4 vítimas da trama, 3 mulleres e un home, todas de América do Sur e en situación irregular. Traballaban case 17 horas ao día e vivían en almacéns convertidos en vivendas e en condicións mínimas de habitabilidade. É unhas 15 horas diarias de traballo, un salario aproximado duns 600 euros que en ocasións a veces ni sequera chegaba a recibir, e o aloxamento que se lle daba nos almacéns das propias fruterías, unhas condicións de habitabilidade mínimas. Hai 3 investigados por estes feitos, o responsable dos negocios e 2 familiares directos, a súa exmuller e o seu fillo, xa que os locais figuraban o seu nome. A investigación segue aberta. Imitaban exactamente a voz do meu fillo, era a voz do meu fillo, e que además sei que sempre ten problemas de pérdidas é moi despistado como eu, e me pedían 4.800 euros. Chamanlle o calote do fillo en apuros e, como acaban de ver, os delincuentes xa están usando voces xeradas con inteligencia artificial para abusar da boa vontade das vítimas. A pesar dos avisos da policía e mesmo das redadas que desartellaron varias bandas, o engano segue funcionando. A unha muller de Vigo acaban de estafarlle 46.000 euros. Se fai pasar por ese fillo ou filla, lle di, o papá, rompeuseme o móvil, e pídelle de maneira urxente que lle faga algún tipo de transferencia bancaria. Así foi como unha persoa de Vigo realizou varias transferencias e perdeu case 50.000 euros. Agora, as mensaxes xa non son sempre de texto. Así imitan ben voces como a do fillo desta veciña de Santiago. Era o meu fillo. Te lo juro solemnemente. O sea, que te fixo dudar? Me fixo dudar totalmente, me fixeron o ingreso, me quitaron esos cartos, pero o momento chamei a outro fillo. Mamá, eso é unha estafa. Xa ingresara a metade dos cartos. Non sei, eu creo que as persoas maiores é moi fácil que caigan. Pero non caen só as persoas maiores. Esta moza atendeu supostamente o apuro dunha amiga. Yo caí en esa. Sí. Dijo que había perdido el teléfono, que se le podía hacer un bizum para coger un taxi y yo mandé dinero. Temos que contactar co teléfono ordinario o habitual que usa ese familiar e así poder darnos de conta que estamos sendo vítimas desta estafa. Con tan boa suerte que eles compraron MediaMarkt en el Prat de Llobregat y fue MediaMarkt la que me devolvió el dinero. Pero recuperar os cartos non é o habitual. A policía lembra, desconfían das urxencias e se teñen dúbida chamen o 091.
Tamén proliferan as estafas co Bizum. E, de feito, hai quen recomenda non devolver os cartos se fan un ingreso desde un número descoñecido por se fose unha estafa. Pero o certo é que se quedamos co diñeiro podemos estar cometendo un delito. A un taxista acaban de condenalo por iso. Xoel Rodríguez. Sí, condenado Carlos a pagar unha indemnización de 35 euros e unha multa de 900 por uns feitos que unha xuíza daqui de Cambados considera que constitúen un delito leve de apropiación indebida. Todo aconteceu en agosto de 2025 cando un home de 69 anos de idade contratou os servizos dun taxista de Vilagarcía pagándolle posteriormente o condutor mediante Bizum. Días despois, este mesmo home realizou outra transferencia mediante esta aplicación o mesmo condutor cando en realidade quería enviar os cartos a un amigo que tiña casualmente o mesmo nome. O home, a vítima, decidiu reclamar a través de WhatsApp sen éxito estes cartos e foi entón cando decidiu acudir a un cuartel da Garda Civil para interpoñer unha denuncia. A sentenza coñecémola onte e aínda cabe recurso de apelación. Que farían se reciben un Bizum e saben que non era para vostedes? Devolvería sen lugar a dudas. Tamén unha empresa tamén me mandou un giro mensual e a casa por equivocación e non me quedou máis remedio que devolvelo. Saiban que non devolver os cartos pode considerarse como un delito de apropiación indebida. Ser inferior a 400 euros conleva unha pena de multa. Se fora superior a 400 euros estaremos incluso falando de penas privativas de libertad. Foi o que lle pasou a un taxista de Vilagarcía que por erro recibiu un Bizum de 35,20 euros dun cliente. Cando se deu conta o pasaxeiro reclamou os cartos, pero o taxista non atendeu as razóns. Tras denunciar os feitos ante a Garda Civil, o xulgado de primeira instancia de Cambados condenou o taxista a unha multa de 900 euros por apropiación indebida e a outros 35,20 euros en concepto de responsabilidade civil. Negouse a devolver yo ao cliente. Joder, pois, hostia, que che diga? Non se pode insultar por a televisión, pero chamaríase un pouquillo ratas ese asunto, non? Como se algunha persona lle queda unha carteira no coche non vai quedar con ela. Debería de tamén ser un pouco boa xente, por así decirlo, e devolverlo. 900 euros pareceme excesivo, pero tamén che digo que os 35 euros non eran dele, non lle correspondía quedarse con eles. A sentenza non é firme, xa que o condenado aínda pode presentar recurso de apelación, pero seguro que a sentenza servirá de aviso para os usuarios de Bizum que reciban unha transferencia inesperada. Quedou arquivado provisionalmente o caso da Maruxaina. Seguro que o recordan. Investigáronse as grabacións de mulleres ouriñando na festa da Maruxaina de Viveiro e que se difundiron despois en páxinas de contido erótico. Ocorrera no ano 2019, pero non foi posible identificar os autores das grabacións. A xuíza di que non dubida do testemunho e do sufrimento das denunciantes, pero que ao non atopar indicios de criminalidade contra ningunha persoa, só cabe o sobresemento do caso. En Oleiro retiraron esta mañá o corpo sen vida do home que atoparon morto dentro da súa casa, rodeado de montañas de lixo. Podía levar ali alrededor de 15 días. Reyes Rego. Sí, contra as 10:30 da mañá procedeuse o levantamento do cadáver que foi conducido polos servizos funerarios a un centro hospitalario. A falta dos resultados de autopsia, todo apunta a unha morte natural. Lembramos que o corpo sen vida deste veciño de Perillo de 77 anos foi atopado este martes, porén por mor da gran cantidade de lixo e cascallos que este home amoreaba no interior da súa vivenda, a forense non puido realizar o seu traballo ata esta mañá, que foi cando se achegaron aquí os servizos de limpeza. É o momento en que os servizos funerarios sacaban o corpo sen vida do interior desta vivenda de Perillo. Por fin rematou o pesadelo, o cadáver que descanse en paz, e nada, agora esperar que retiren toda a suciedade, que desinfecten. O finado é un home de 77 anos de idade, vivía só e podería padecer síndrome de Dióxenes. A veciñanza levaba sen velo alrededor de medio mes e só se relacionaba cunha veciña mediante notas que lle metía por debaixo da porta, a última este luns. Le voy a decir que no sabemos nada de él, que si le pasa algo y que si no va a venir la policía, la nota sigue allí. Yo me doy cuenta de que algo pasa. Contra as 9 desta mañá, operarios de limpeza achegáronse á vivenda para proceder á retirada de lixo e obxectos co fin de permitir a entrada da médico forense, xa que onte lle foi imposible. Ela quería facer o seu traballo, pero un mínimo de comodidade para facelo. Xa lo que pedí era que, por favor,
despejaran a zona para poder facer o seu traballo ben, en condicións dignas. E desde o Concello a palabra que lle dixeron é que non tiñan personal para poder facer ese traballo hasta hoxe pola mañá. Polo momento non se lle realizou a autopsia, porén a Garda Civil indica que a causa da morte foi probablemente natural. Co ano novo dispárase a venda de medicamentos e produtos para deixar de fumar. Xa pasou en xaneiro pasado, cando a venda deste tipo de medicamentos alcanzou un valor de 9 millóns de euros. Son produtos que axudan ca dependencia á nicotina, pero é imprescindible tamén superar o enganche psíquico aos cigarros. Son medicamentos que están de temporada. Propósitos de ano novo, non? Medicamentos que entran pola Seguridade Social e actúan nos receptores moleculares. O fumar o pitillo, pois non notas esa satisfacción, ese placer que che dá a nicotina. E chicles ou sprays de nicotina que axudan a superar o craving. Que son como momentos en que ti tes máis ansiedade pola nicotina. Na farmacia contannos que son útiles pros que fuman máis de 15 cigarros ao día para a dependencia física, porque ás veces os que menos fuman teñen máis dificultade para abandonar o hábito por completo. Deixe de fumar no coche, se fuma no coche, que deixe de andar pola rúa e fumar ao mesmo tempo. Retrasar o primeiro cigarrillo do día, 5 minutos. Por iso, ir pouco a pouco pode ser un camiño axeitado. A reducir o consumo de tabaco empezan a ter como unha sensación de control sobre a situación, entón lle resulta, ganan o que chamamos en psicología autoeficacia. Chegar a cero e manterse é o máis difícil. O truco de comunicar socialmente a decisión non sempre é beneficioso. De repente te atopas con que lle comentas entre do seu entorno e lle din, pero ti todavía estás fumando, non dixeches que vas a deixar de fumar? E claro, eso é moi negativo para a motivación. En conclusión, os medicamentos axudan, pero ir gañando terreo aos poucos tamén é unha boa estrategia. É tempo de facer vos propósitos e de guardar os adornos de Nadal, pero en Vigo vailles levar un bocacho. Carlos Alonso. Así é, Carlos, os trasnos dinlle adeus o Nadal, pero aquí en Vigo queda moitísimo traballo aínda por facer. Esta semana acaba de comezar a desmontaxe dos adornos e das luces da decoración de Nadal, que este ano chegou nada menos que a 460 rúas e prazas da cidade, así que imaginade canto hai que facer aínda. Por iso continúan as restriccións ao tráfico, como aquí na rúa Policarpo Sanz, e tamén as molestias aos veciños do centro, que iso sí, dende estes días xa poden vivir algo máis tranquilos. En Vigo, 58 días, pero agora levará semanas retirar luces e adornos. Primeiro, os que interrompen o tráfico. Un problema que sí que se mantén por todo isto durante moito tempo é o problema do transporte público. Vigo xa ten un problema de transporte público, cambian as rutas, os vitraxas non poden chegar coas frecuencias e os horarios que ten comprometidos. Es que no hay derecho que dure unas navidades desde el 1 de noviembre hasta el 30 de enero. Es que no pasa en ninguna ciudad esto. O Concello prometera que este Nadal habería menos ruido. Para iso, limitouse o horario das atraccións. Funcionó muy bien la Navidad este año. Funcionó en la disminución de las incomodidades, en la mejora y mejor funcionamiento del tráfico con relación a otros, en la distribución de la Navidad en toda la ciudad. Este ano foi máis calmo. Bastante mellor. Bastante mellor. Pero de todos modos pensamos que esta noria aquí non debería de estar. Vivo justo encima delante de la noria. Todos los años me voy a la playa porque aquí no puedo estar. Na zona cero seguen desviados os autobuses. Os negocios volven á normalidade. Sí, se contrata un poquito más de gente solo por esa temporada y bueno, ahora que volvemos a la normalidad ya somos el mismo personal. E segundo o Concello, o Nadal volveu encher os hotéis. Cifran a ocupación nun 75% en decembro. Levamos unha semana de rebaixas que as tendas anunciando descontos do 50% e ata do 70%. O que hoxe nos preguntamos é se eses descontos realmente se cumpren. Mercedes Seixo. Sí, Carlos, moitos clientes aproveitan esta campaña para renovar vestiario ou produtos do fogar a prezo de ganga, pero as rebaixas non sempre dan todo o que prometen, ou polo menos esa é a conclusión dun estudo que se acaba de publicar e que conclúe que a rebaixa media dos produtos máis buscados non chega ao 20%.
Se pensamos comprar, esperamos por elas. Normalmente espero para rebaixas, o sea, rebaixas para comprar roupa. No compré nada en diciembre, sino nestas. E empezamos agora mismo, que lle comprei ao marido 3 caseiros. E contamos que ao esperar podemos aforrar algo. Xersei rebaixado, ou sei pantalón que antes pois costaba máis, agora, pois mira, podes collelo por menor precio. O prezo antigo tería que ser o máis baixo nos 30 días previos ás rebaixas e sobre el facer o desconto. Pero as asociacións de consumidores denuncian o que chaman prezos dinámicos. A realidade ven poñendo de manifesto que os prezos sí se veñen alterando con carácter previo para que despois pode ser máis, como digo, pois máis interesante o suposto reclamo comercial. Así que realmente están facendo unha media de desconto do 19% e o resto é xusto iso, un reclamo. Son moi pouquiños os produtos que están non só rebaixados e moitísimos menos os que realmente chegan a descontos desa porcentaxe. Podemos comprobar como en moitos establecementos nin sequera se atopaba un só produto no que se aplicara unha porcentaxe de desconto tan importante ou significativa como a que se utilizaba para reclamo. Así que recomendan ir con ollo. Penso que algunha trampiña fan. Eu non me fío moito, non. Recomendan vixiar os cambios de prezo dende decembro e lembran que os dereitos dos consumidores non se rebaixan nesta época. Seguro que se teñen un can saben o intelixentes que son, pero un estudo acaba de demostrar agora que hai algúns que poderíamos considerar como superdotados, capaces de aprender palabras escoitando conversas que non van dirixidas a eles. Unha aprendizaxe semellante á dun neno de ano e medio, Nuria Castro. Sí, Carlos, bebés e cans son capaces de aprender palabras novas, comparten, por tanto, a mesma capacidade e mecanismos de aprendizaxe. Aprenden esas novas palabras con só escoitar conversas humanas en que vayan dirixidos a eles. É dicir, van máis alá desas palabras clave típicas, senta, comida ou paseo. Así confirma un recente estudo húngaro que indica, iso sí, que esta capacidade non é para todos os cans, é exclusiva só daqueles máis listos da élite intelectual canina, e confirma tamén o que moitos xa sospeitaban, que a comunicación entre humanos e cans é máis fluida e tamén máis complexa do que parece. Son o mellor amigo do home, pero ademais, se lle preguntamos aos seus donos... Sí, é inteligente como ela sola, bueno, están pendiente ela do teléfono, que o conoce por a voz e todo. Os xeitos, persoas, todo, non hai problema. O que pasa é que hai que estar moi encima deles desde ben pequeniños. Todos os cans teñen esa intelixencia de poder relacionar objetos ou, digamos, accións a certas palabras. Busca o xoguete. Pero segundo un estudo das universidades de Viena e Budapest, hai algúns que son capaces de aprender novas palabras escoitando conversas sen dirixirse directamente a eles. Fixeron experimentos con 10 cans e varios obxetos. Sí que considero que hai cans superdotados. De feito, tuve unha cadela que era un pastor belga malinois e esa era increíble. Entendía a mitad das cousas que lle decías. Moitas veces decíamos, eu creo que é un ser humano metido no corpo dun can. Segundo o estudo, o xeito no que estes cans aprenden novas palabras é semellante ao dun neno de ano e medio. Sí que hai certos cans que poden collelo con menos repeticións, sen casi nos darnos conta, sabes? Eles non teñen outra cousa que facer que mirar para nós. Entón, eles son moi listos na hora de recoñecer certos xestos. Iso sí, o propio estudo conclúe que se trata de cans extremadamente raros, polo que non todos aprenden do mesmo xeito.